de Pontevedra e divulgar a programación que temos deseñado para conmemorar o 25N, o Día Internacional para a Eliminación da Violencia contra as Mulleres. E comenzamos e facémolo anunciando un programa para a mocidade denominado En Plan Ben, porque hoxe aprobamos o expediente para contratar o Servizo de Desenvolvemento destes obradoiros de saúde mental deste programa por valor de 42.500 euros. Un programa que xa ten aberto prazo de inscripción, que está dirixido a 34 centros públicos de concellos reto demográfico no que se imparte ESO e bacharelato, que ten por obxectivos evitar a estigmatización dos trastornos mentais e reducir a incidencia de problemas psicolóxicos e condutas de risco entre adolescentes, incluído as autolesións e ideación suicidia. E aquí artéllase a través de actividades que están deseñadas para os diferentes grupos da comunidade educativa: alumnado, profesorado e familias. Así que avanzamos e facémolo na mesma semana na que se abre o prazo para solicitar beneficiarse desta iniciativa En Plan Ben. E cos recursos que hoxe poñemos en marcha, pois aquí está todo organizado para que remate o proceso a inicio do ano 26 e poder desenvolver estes obradoiros no primeiro semestre do ano 26. E páxina de cultura. Aprobamos as axudas a escolas de músicas dependentes de asociacións sen ánimo de lucro por valor de 120.000 euros, un 20% máis que o ano pasado. Beneficianse desta liña de axudas 29 escolas de música de 21 concellos da provincia. E con estes recursos que oscilan entre os 2.500 e os 5.100 que foron distribuídos por concurrencia competitiva, as asociacións poderán asumir gastos de personal, de material ou de reparación e conservación dos seus locais. En definitiva, unha liña de axudas que revalida o compromiso do Goberno da Diputación co tecido asociativo, verdadeiros dinamizadores, neste caso, da cultura da provincia. E sen sair da páxina de cultura, hoxe tamén demos luz verde ao patrocinio de Rías Baixas Acción, por valor de 126.000 euros para 13 proxectos audiovisuais. Trátase dun 40% de incremento dos recursos con respecto ao ano pasado, onde distribuímos 90.000 euros entre 8 filmes. Este ano beneficianse desta liña de axuda as curtametraxes Avisa cando chegues, Señora Azul, as longametraxes A morte nos teus ollos, Me has robado el corazón, O pesadelo das vacas e os salmos, que aquí os recursos, tanto nas curtas como nas longametraxes, oscilan entre os 3.500 euros e os 25.000. Para documentais, que os incorporamos por primeira vez este ano a esta liña de axudas, Antes de antes, Tinta Femia, Que é unha montaña, A Pontevedra de Antonio Palacios, Mari Quinteiro, máis de 90 anos de creatividade, Baleas, Naufraxios e outras historias do fin do mundo e Correntes do Atlántico, con recursos que oscilan entre os 2.000 e 7.000 euros. E como sabedes, para nós o audiovisual é un sector clave, é un motor de economía, de turismo e de cultura. E por iso estamos traballando con forzas para manter unha firme alianza co audiovisual, con programas que se ven reforzados con un incremento do 40% con respecto ao ano pasado para avanzar na consolidación do talento desta provincia e proxectar a imaxe de Pontevedra polo mundo enteiro. E pasamos agora a falar de infraestructuras, concretamente no que ten que ver ca regularización das traídas de augas veciñais, porque hoxe aprobamos a concesión das axudas do Mais Novacua 2025, que ascenden este ano a 340.000 euros e que beneficiarán a traídas de 30 concellos. En setembro, aprobamos preto de 300.000 euros, que beneficiou a 61 comunidades de augas de 28 concellos. E hoxe decidimos aprobar un suplemento de 40.000 euros para atender a elevadísima demanda que registramos. Este incremento vai a supoñer que se van a beneficiar
outras 8 comunidades de usuarios de augas de 5 concellos e, insisto, vai a permitir regularizar as súas traídas. Así que, en total, neste 2026, 69 comunidades de usuarios de augas se viron beneficiadas nesta liña para a regularización das súas traídas de 30 concellos e onde os recursos oscilan ou poden chegar ata os 6.000 euros. E estes son os feitos. Recursos e liñas de axudas que teñen unha elevadísima aceptación e que están a poñer en riba da mesa que había unha necesidade entre o tecido asociativo da provincia, ese movimento veciñal que estaba completamente ignorado por o anterior goberno e que nós fomos quenes de darlles a atención debida e merecida. E rematamos con asuntos da Xunta de Goberno que teñen que ver con infraestructuras da rede viaria. A primeira delas no Concello de Salvaterra, porque hoxe aprobamos a obra para mellorar a estrada provincial EP 4102 Leirado-Lira cun orzamento de preto de 560.000 euros. Con estes recursos vamos a actuar nun treito de 900 metros para reforzar a funcionalidade da vía e a súa seguridade, tanto para o tráfico rodado como para o uso dos peóns, dotar dunha plataforma de maior ancho e mellorar as condicións de drenaxe. No caso de Ponteareas, aquí aprobamos o expediente de contratación das obras para mellorar a EP 4001 entre o Instituto Público de Pedra da Auga e a parroquia de Afontela. Un treito tamén de 900 metros que, mal a ter a consideración de estrada rural, atópase nunha contorna fortemente urbanizada con edificacións armaxes. En consecuencia, realizaremos actuacións para priorizar o tráfico peonil, con máis ancho nas beiras rúas e zonas de convivencia, implantaremos pasos de peón sobre elevados e outras ferramentas de calmado de tráfico e renovaremos o alumado e outros servizos. E dito proxecto enmárcase dentro do eixo da mobilidade e eficiencia enerxética do Plan de Sustentabilidade Turística en Destino Condado para Danta, unha terra entre ríos, que, como saben, conta con financiamento dos fondos Next Generation. A licitación pola que vai a sair, o importe da licitación polo que vai a sair esta obra ascende a 730.000 euros, dos cales a Diputación aporta 366.000 e o Concello de Ponteareas achegará o restante, é dicir, 392.000 euros. E xa fora da Xunta da Hora de Goberno, pois quero falar dunha nova que trascendeu onte nos medios e que nos enche de orgullo. A Bienal de Pontevedra, logo da recuperación de estar 15 anos de ausencia, resultou gañadora do Premio da Cultura Galega 2025 na categoría Artes Visuais. Logo da reunión do xurado, celebrada onte, a Bienal de Pontevedra, que foi recoñecida xunto a outros grandes nomes da cultura galega pola súa excelencia creativa e a proxección que deron do noso panorama cultural. O vicepresidente Rafa Domínguez tivo unha gran idea, e non me cansarei de dicilo, que era recuperar a Bienal e acertou por múltiples motivos. Acertou coa temática, a paz, nun tempo no que é máis precisa que nunca. Acertou coa asistencia, que congregou a máis de 125.000 espectadores. Acertou coa proposta, porque 9 de cada 10 dan a súa confirmidade para que se repita no ano 2027. E acertou, por último, ao ver recoñecida a súa iniciativa e de todo o Museo de Pontevedra con este Premio da Cultura Galega. Así que, nun momento no que estamos a falar de futuro, celebramos unha edición complexa, como se ve, exitosa. E mentras, xa estamos preparados para a Bienal do ano 2027 e nos orzamentos que aprobamos hoxe xa se contempla unha partida de máis de 200.000 euros para ir dando os pasos para que a do 2027 volva a ser un éxito. E logo, outra cuestión, como vos dixen, fora da orde do día, que ten que ver co 25N, coa programación dos actos que
que temos deseñado para o Día Internacional para a Eliminación da Violencia contra as Mulleres. Como puderon ver, xa está instalado no exterior do Pazo Provincial o panel co lema desta campaña do 25N, en base ao cal van a xirar todas e cada unha das nosas reivindicacións. Un lema que di: o machismo vese claro cando enfocas, e ti velo. De feito, ás 11:50 convocamos a toda a corporación na entrada do Pazo para reflexar a unidade imprescindible contra a violencia de xénero e na loita pola igualdade. Con esta campaña queremos poñer unhas lentes con perspectiva feminista, ter unha mirada axeitada sobre a violencia de xénero, unha da violación dos dereitos humanos máis persistentes e que precisa do traballo transversal de todas as administracións. E deste xeito estamos a traballar, e así o seguiremos facendo os 365 días do ano. Sempre desde a unidade, desde a complicidade de todos e coa mirada posta en tender pontes cara á igualdade e a conseguir unha vida libre de violencias machistas. Por iso, non se pode quedar nun día. O 25N teñen que ser os 365 días do ano. E para iso, nós estamos a traballar, as reivindicacións esténdense moito máis aló, insisto, deste 25N. Hoxe estreamos o panel coa campaña deste ano, onde tamén está a súa imaxe, e o lema: o machismo vese claro cando enfocas, e ti velo. E tamén instalamos unha lona na fachada da sede da Diputación en Vigo. Pero ao longo destes meses temos diseñadas máis actividades que a continuación paso a detallar. Nos centros escolares de Vigo, Vilagarcía de Arousa, a Illa de Arousa e Poio, ali vamos a levar o concurso escolar E ti que pensas da igualdade? No Centro Penitenciario da Lama, onde vamos a presentar un mural realizado pola artista Alba Troiteiro, no Porriño, en Vigo, con Aquí faltan páxinas, o programa para visibilizar a historia de mulleres como Juaniña, Juana de la Cruz Domínguez ou das Nais contra a droga. Aquí no Pazo Provincial, o 13 de novembro, entregaremos os segundos premios ás boas prácticas en igualdade. No CEIP Atín Cela, en Mos, organizaremos un obradoiro para coñecer as achegas das mulleres á sustentabilidade do mar. Na sede da Diputación en Vigo, onde o 20 de novembro organizaremos unha actividade no marco da Cátedra de Feminismo. Nas sedes institucionais de Pontevedra e en Vigo, que serán iluminadas de cor morado entre o 24 e o 26 de novembro para visibilizar o noso compromiso coa erradicación das violencias machistas. E, novamente, aquí, no Pazo Provincial, o 25 de novembro, cun acto institucional no que leremos o manifesto e presentaremos o anuncio da campaña deseñada para este ano. E dicíamos que o 25N é para nós moito máis que un día. Son os 365 días do ano. Porque a igualdade é un obxectivo irrenunciable e traballamos a diario para construir un mundo máis xusto para todos e para todas. Pola miña parte, era o que tiña a ben trasladarvos, e non sei se hai algunha pregunta, salvo que podo dar algunha pincelada sobre o pleno dos orzamentos que vamos a celebrar agora. É un pleno que, como en calquera administración, de máxima transcendencia para a provincia neste caso. Estamos a falar de que a estabilidade política que hai aquí na Diputación vai a permitir sacar adiante que estes orzamentos para o ano 2026 que van a entrar en vigor o 1 de xaneiro, grazas, insisto, a esa estabilidade, un orzamento que superará os 238 millóns de euros e que xirarán en torno aos concellos. 1 de cada 3 euros destas contas van para os concellos. As bandeiras deste goberno, un 35% máis para deporte e o reforzo de turismo, benestar social e de cultura e os investimentos nas cidades de Vigo e Pontevedra. Así que, xa digo, ahora vamos, unha vez celebrado o pleno, e que salgan
adiante, seguir ca tramitación toda para que a provincia volva a contar con os orzamentos aprobados en tempo e forma, circunstancia que poucas administracións poden decir o mesmo, e poden garantir, empezando polo Goberno de España. Así que, xa digo, seguimos traballando ca nosa folla de ruta, en este caso, pois, dos orzamentos 2026. No orzamento que vamos hoxe a aprobar hai unha partida específica, sí, de 213.000 euros para todo o que ten os preparativos do ano 2027. Sí, nos que vamos a aprobar hoxe, no ano 26. No orzamento do ano 25, pois estaba a consignación orzamentaria, a previsión inicial, que logo fomos incrementando hasta chegar aos 1,7 millóns de euros. Bueno, como todo proceso, hai uns prazos que eles coñecen aquí. Se nos remontamos a cando nos chegamos, que é o que coñecemos, e aí podo falar de boa tinta, como estaba e os pasos que se foron dando. Chegamos, había unha conflitividade moi enorme, no caso da provincia de Pontevedra, nos 4 parques comarcais, que son os que hai en Porriño, en Bueu, Vilagarcía e Ribadumia. Nós fomos quenes de sentarnos con eles, porque xa digo, estaba todo moi enquistado. E aí empezaron nun marco sempre de colaboración e de chegar a acordos hasta que finalmente conseguimos chegar a un acordo. Isto era a nivel das 4 diputacións, pero dito por eles, a Diputación de Pontevedra sempre se lle atribuiu un papel determinante para chegar a acordo, despois de moitísimas reunións. Pero reunións, estamos falando de máis de 50 para chegar a ese acordo. Ese acordo que permitiu o primeiro convenio colectivo da historia dos bombeiros, unha nova RPT, o inicio do proceso de contratación de máis bombeiros, en concreto 17. Fai unha semana aprobábamos unha modificación de crédito de case 400.000 euros para cumplir o que prometéramos na parte do pago de atrasos e demais. O que se refire ao proceso de contratación, apuramos desde o primeiro momento todo e seguimos apurando, o que pasa que hai uns prazos de publicacións e demais que é o que está impedindo a día de hoxe que a convocatoria non salira, pero vai todo cos plazos que hai estipulados legalmente. Non existe ningún minuto, ningún día que se perdera no tema da tramitación. E todo isto, de por medio, pois hai mesas cos sindicatos para seguir avanzando. Eles son coñecedores e avalan eso. Outra cousa que, bueno, pois a veces haxa manifestacións, pero os procedementos son os que son. Bueno, eu nesto son prudente, porque nese marco de negociación para, imagínate, chegar a un acordo para unhas bases, isto sucedense reunións. A miña intención, porque nós temos todo consignado desde o punto de vista orzamentario, que sexa o máis asiña posible. Por nós non vai a quedar. E por os sindicatos, tampouco. Eles tamén din que a Policía de Pontevedra é a única que a veces ten parques pechados, como, bueno, porque non se permite incrementar ese límite de horas que se permite en outros parques. Bueno, eles saben perfectamente que eso das horas extras requiere, eles queren recurrir a que levantaremos reparos que nos formulan porque eso supón unha legalidade. O das horas extras pois, é un tema que está de actualidade en Santiago de Compostela, donde os bombeiros e a policía local non queren facer horas extras. Tomámonos, Santiago de Compostela está pechado o parque de bombeiros e a policía local non aparece. Están facendo a Guardia Civil laboros que lle corresponde a... Por iso que é algo o da elaboración, o da facer horas extras que vamos a poñer. Hai un máximo, que son 80, e cando fagamos esta contratación das 17
dos 17 efectivos máis, pois a intención é sempre que se poidan cubrir ese máximo de 80 horas legais e non pasar, que se cubra cos efectivos. Isto sobre a teoría. Logo, pois, está condicionado por todos os permisos aos que teñen dereito, baixas e demais. Acabase de anunciar folga en ENCE, presidente, 12 días. A empresa tamén anunciou esta mesma mañá despidos e forzar unha serie de xubilacións. Que valoración se fai? Porque as cousas non pintan moi ben na fábrica de Lurizán de ENCE. Bueno, eu, como sempre, máximo respeto por todas e cada unhas das reivindicacións que poidan facer do ámbito laboral, neste caso, de ENCE. ENCE é importantísimo para a provincia de Pontevedra. Non é só para a cidade de Pontevedra, que tamén, para vilas próximas a Pontevedra, Marín, Poio, en canto é un motor de economía, de xeración de emprego. Por lo tanto, eu o que quero é que se sigan mantendo todos os postos de traballo, que se xere todavía máis actividade, si cabe, en ENCE. Falase tamén da introvisión de Altri por unha posible venta entre as empresas que se entendería. Eu aí descoñezo, aí sí que xa non coñezo se Altri está no medio destas operacións ou aí sí que descoñezo neste momento se iso é así. Pois moitas gracias. Grazas a vos.